Despois deste pequeno corte publicitario volvemos con outra nova entrevista. Achégase o fin de ano e chégase tamén unha proba clásica de atletismo aquí en Ourense, que é a subida á Costiña de Canedo. Este ano vais a celebrar a 25 edición e, como saben ustedes, é unha proba que se celebra sempre o 1 de xaneiro. Neste caso vai ser o 1 de xaneiro de 2018. Para falar da proba temos a dous invitados. Benvido, Leopoldo Martínez, secretario do Club Veteranos Ourense, e temos o pai da criatura, falando así en términos máis coloquiais, a Saturnino González Novo. Boas noites a todos. Un saludo a toda a xente que ve esta cadea. Gracias a Aurea TV por un ano máis darnos a oportunidade de poder presentar o evento. Este ano é a terceira vez que os veteranos ourenses asumen o reto de levar adiante a proba. A proba foi crecendo e Saturnino para el solo era moito traballo, non? Entón, Saturnino, tú vixeches en contacto, fuches tú que lle presentaxe. Para recordar, xa falamos ano pasado, xa falamos do tema, pero volvemos a recordar. Xo dixen o ano pasado. Eu na Costa de Canedo dediqueille muchísimo tempo, un grandísimo esforzo, tamén moito diñeiro, pero bueno, cando tes ilusión, pero bueno, a ilusión vaise perdendo, e cando cheguei alá pola edición 22 estaba decidido a deixalo, apareceu esta xente, a ter veteranos Ourense, sobre todo a presidenta, a Laura, que esta noite non pudo estar aquí connosco. Eles dixeron, isto non se pode perder, hai que darlle continuidade. Pode ser un clásico aquí en Ourense, non? Un clásico, unha prueba que, bueno, Saturnino conoce todo o mundo aquí en Ourense. É rara a persona que fai atletismo popular que non foi algunha vez algún ano a proba. Entón, claro, perder a oportunidade de facer unha prueba tan peculiar e quizás única en Galicia e incluso en toda España, pois era unha pena. Creo que, bueno, dentro falando modestamente, pero creo que fixemos algo bo, que se publicitou bastante ben. Saturnino, eu penso que está contento, porque el fixo unha gran labor facendo a prueba, que saliu de cero, e eu creo que agora si hai interés que se lle pode dar continuidade, que sigue sendo unha prueba bonita. De feito, temos xente que ven de toda Galicia. Xa empeza a vir xente de fora, non? Si, de Pontevedra, de Coruña, que é curioso porque ese día o día anterior todos sabemos que salimos de noite, sin embargo ven xente de toda Galicia. Pero os deportistas fan sempre ese esforzo añadido, non? Para facer casi o imposible, non? Por si. Bueno, vamos a falar entonces un pouquiño da proba, porque é importante que a xente o sepa. O ano pasado fixáramos a entrevista, acordádamos que fora casi xa, falaban 4 ou 5 días, no último momento. Este ano vamos a facer con tempo porque están abertas todos os plazos de inscripción. Ben, falábamos do circuito. O circuito é un circuito que non é orientativo, pero que nin está homologado, pero falábamos de 4.200 metros, non? Sigue sendo o mesmo recorrido de cando empezou a proba con Saturnino? No, eso Saturnino, mellor que te explique Saturnino, pero si aumentouse un trozo, salimos da Plaza de Irás vamos a ver, non salíamos da boca do túnel, non? O que pasa que xa de fai 3 anos, para dar un poquinho máis de vistosidade e por aquilo de que podía haber máis participación, pois añadiuselle un kilómetro 100 metros, pero que é o principio, non? A subida é exixente, non? Pero que é a subida propiamente dita, os 2 kilómetros esos que ten a Costa de Canedo. A Costa de Canedo é o que é. Que dificultade ten a subida para os termos, para que a xente o coñeza? Están catalogados, eu vi unha gráfica. Bueno, a subida a dificultade o porcentaje, ahora non me acordo exactamente. Si, son 2.065 metros, un porcentaje medio do... Incluso, bueno, porque cando eu empecé con isto, non había os medios que agora. Ibas un pouco por olfato, non? Si, pero agora que xa hai medios para... Ten a súa dificultade, non? Mais ou menos exactos, hai... Incluso na internet hai altimetría. Eu creo que sube en algúns puntos pasado 20%. Nos 2 kilómetros como que sube 300 metros de desnivel, o que é a subida propiamente dito. O primeiro tramo desde a Plaza de Irás é suave, a verdad, porque... Sí, aí non, eso é un falso llano que tira para arriba. Estábamos comentando antes que claro, salía xa en subida. Antes facías o que é a costa propiamente dita. Se que había que estar quentes para empezar xa a subir, non? Porque como que empezar a... Ahora xa se pode ir quentando a medida que se vai empezando a proba, non? Xa te engulle o tiburón. Ben, eu vexo aquí que hai moitas modalidades ou moitas categorías, non? Temos carreira de pé, de cans, como... Eso é un dos motivos por o que tamén se sale da Plaza de Irás, porque xa había antes xente que subía con cans e bicicletas, pero claro, vir máis xente... para salir da delta dos xuntos é un problema, entón é unha forma de darlle un pouco máis de seguridade na salida, darlle máis vistosidade, e ven bastante xente con cas,
En bicicleta ven, estando tanto en bicicleta de montaña como en bicicleta carretera bastante xente. E o máis bonito que, vamos, que non causa ningún problema esa mezcla, nin a xente disfruta moito, e sobre todo verlle nas caras a xente cando chega arriba que vamos, que se ve que disfrutou. Bueno, pero os atletas teñen preferencias sobre os ciclistas. Eu vino na norma que hai que respetar. Sí, porque hai que ter unhas normas, entonces, bueno, pero por seguridade tamén a veces salen unhos diante de outros, pero bueno, que hasta ahora non houve problemas de ningún tipo. As inscripcións é de 2 euros, non? Para todos. Sí, porque pensamos non cobrar a inscripción, pero o club, somos un club modesto que non cobramos cuotas anuales ni mensuales, temos poucas axudas, entón que pasa, hai que pagar un seguro, como é lógico. Había xente que ao mellor se anotaba, pagabas ese seguro, despois non participaba, entón é unha forma de tirar cuarto, polo menos para cubrir uns gastos mínimos, unha forma de un mínimo para ir cubrindo algúns gastos. Donde a data límite é hasta o día 28, non? Sí, aquí na chuletiña. En Championship hasta o 28, e nos establecimientos colaboradores que son Garpesport, que está aquí na avenida de Buenos Aires, en Deportes de Onén, Herbedelo, hasta o 26. Pódese facer de forma presencial. Saturnino, a primeira proba cantos fostes? Alá hai 25 anos. Cantos eres? Ti e 4 amigos, non? Sí, bueno, sí. Sí, podría podría dicir os nombres, vou me olvidar de algúns, pero bueno. Pero non digas nombres, pero di a 4 amigos. Mais ou menos, non? Mais ou menos. A día de hoxe, a estimación para este ano, quanto contades vos? En torno aos 200. Porque hai xente que lle gustaría ir, pero non pode, outros, eu que sei. 200 xa para unha prova deste tipo, onde hai tanta mezcla de ciclistas, carreira de cas, tantas categorías, é moita xente para controlar? No, porque, vamos a ver, no momento da salida non é moito problema, e na chegada, todos sabemos que é un día moi peculiar, que todo o mundo quer ir comer ca familia e tal, quer ir xantar ca familia, entonces claro, o problema estaba a hora de entrega de premios, porque temos moitas categorías que se alargaba a cousa. Laura López, a presidenta, que aí tuvo unha señal idea, organizou un sistema que é un pouco, digamos, unha entrega de premios low cost, que a medida que vai surgindo, a medida que vas chegando na túa categoría, danche un ticket e vas recoller o teu premio, entonces eso agiliza moito, e a xente vai toda contenta xa, podes ir a comer ca familia sin esperar a que haxa unha entrega de trofeos, nin... O sea, unha cousa moi peculiar e moi distinta, que non ten nada que ver con outras... Que de feito, quería facer un inciso, fomos correr un trail de montaña a avión. Entón, claro, a distancia, hai xente que cubre 15 km nunha hora, pero hai xente que lle leva 2 horas e media. Entón, había un dos participantes dixo que era unha falta de respeto, pois eso, entregar os premios tal. Entón, dixenlle, bueno, pero mira, no Tour de Francia, cando Froome, ou sea, cando chega o último, Froome xa está no hotel dando masaje, ou xa está cenando. Sí, sí. O sea que... Unha hora é o cierre, non? Entón, o tema ese, o de entrega dos... É unha forma de agilizar moito. Mais o día que, a hora que, e todo eso, pois... Ben, o prazo de inscripción, dixemos que remata o día 28, non? O 28, sin internet. Por internet, 26 de forma presencial, a xente que pode recoller ali, non? En Garpesport ou un Deportes de Onén. A retirada de dorsais? A retirada de dorsales, vamos a ver, o día 30 pódense retirar sábado na cafetería Pabellón de 10 a 20, de 10 a 8, o 7 da mañá a 8 da tarde, ou se non é esa mesma mañá antes da proba na Plaza de Garvedras, habilitarase unha mesa para entrega de dorsales. E se me permites que cho comente, entre 9 e as 11:30. Sí, este ano temos un pequeño agasallo pos corredores, que é algo máis simbólico, como hubo tema dos incendios que destrozaron tanto monte e tal, e queríamos facer algo máis simbólico que outra cousa, dar un árbol autóctono, ou ben ainda non sabemos se será un carballo ou un castiñeiro para plantar, que é unha forma de, bueno, de dicir, bueno, vamos a recuperar o monte e ao mesmo tempo facer deporte, divertirnos e facer algo... Un acto curioso. Ben, sempre se fala dos regulamentos deste tipo de probas, porque ao haber tantas categorías costou moito elaborar un regulamento que englobe a todas e que acolla a todas esas categorías, ou é un regulamento moi xeral? No, e deso quería tamén comentar, porque vamos a ver, a veces vas a carreiras que reducen moitas categorías, ao mellor engloban, por exemplo, veteranos nunha sola categoría. Isto Saturnino, bueno, por Saturnino porque é un corredor, digamos, está en élite e pode fazer... Escoita, vou facer un inciso. Eu vi un San Martiño e xa ibas proxiño, ibas moi atrás,
É que este ano... Incluso estaba Gonzalo retransmitindo e preguntaba a Gonzalo, pero non pasou Saturnino, non pasou Saturnino. Estaba preguntando e cando te vi pasar dixo, oi, anda mal. Colaseime, bueno... Bueno, tamén dixo que había estado un pouco... Unha vez tiña que pasar, oi, unha vez tiña que pasar. Sí, pero tuve un orgullo de que aínda indo mal chegar, non me retirei. Leopoldo, que te fixen un inciso. No, está ben comentar, pero bueno, que te decir que no caso de Saturnino, por exemplo, nunha carreira que engloben a todos os veteranos na mesma categoría, el ten opción de podios porque é un bo atleta, pero a maioría dos atletas veteranos modestos non pode compararse un rapaz de un veterano que acaba de entrar na categoría cun señor como temos o señor Ledo do noso club que ten 84 anos. Entón, claro, fai a mesma ilusión correr e non vai ter trofeo. E nós temos categorías hasta 80 anos, o sea, vai para todas as edades. Hai carreiras que poñen o mellor 2, 3 categorías, reducen moito, e alegan que é moi complicado. Non é complicado, porque aparte os trofeos son moi baratos. Non hai que dar un trofeo moi caro. Unha medalla desde 2 euros. Eso ou dar un simple diploma. Pero é un reconocemento a unha persona que na súa categoría que chega ben e tal, e dicir, bueno, son o mellor da categoría, que non te metan un señor de 80 anos cun de 40. A todos no mesmo saco. Vou fazer outro paréntesis, xa que estamos así en plan descendido, e que estiveron os irmãos Colomo, que coleccionan medallas, e pedir unhas cuantas para entregar, que tampouco estaría mal. Porque aquí trouxeron un día, bueno, dice que coleccionan medallas, cada ano deben conseguir sobre 40 ou 50 medallas entre todos, o sea que tamén podían facer unha donación para a prova, que pasa que son de... Unha forma de reciclaje, bueno, aquí o Satur non levarlas ao punto limpio. Aquí Satur tamén ten unhas cuantas. O punto limpio máis cercano. Bueno, premios, entonces, dice aquí que para evitar demora, que se irán entregando a milla cos atletas vayan acadando a meta, non? Hai para cans, el primeiro, segundo e terceiro, carreira a pé, carreira para bicicleta, absolutos, juveniles, o sea, que tedes moitos premios. Hai para todas as categorías, eso que a xente se apunte, que o que na súa categoría, porque mira, temos, por exemplo, de 34 a 44 anos, 45 a 54, 55 a 64, o sea, despois de 74 en adiante, o sea, que aí que non se vai quitar nadie sin premio. Sin premio. Bueno, se hai 200 participantes, ao mellor hai boa participación, non? Este ano prevedes que poda ser sobre 200? Mais ou menos, porque é difícil de calcular. A carreira foi crecendo sempre en participantes ou algún momento en que cando o Saturnino tú te plantexaches o deixale porque desanimaches porque había baixado a participación ou por cansancio? Eu non sou amigo das carreiras así moi masificadas, non? O sea que non fora porque... A mí non me gusta actuar por borreguismo, ou sea, gustame... Quero dicir que a carreira nunca veu a menos, sempre foi crecendo en participantes, sempre. Sí, eu non sei desde o primeiro ano que organizamos co club, non me acordo exactamente o número que había, pero... No, o tope habíase alcanzado cando o último ano de Furtiva. Como dicía, sí, hubo bastante xente ese ano, sí. Sobre 150 falaba? No, ese ano... Ese ano hubo bastante 200 ou así. 200? Sí, que foi pola edición número 22. Sí, eu creo que estes anos non me acordo das cifras exactas, pero máis ou menos aproximadamente... Tampouco, eso pode... É que é un absurdo. O San Martiño, 5.000, 4.000, é que... E os que verdadeiramente de 5.000 corren 200. Bueno, pero xa é un acto social. É un acto, sí. Moita xente fai xa por acto social. É como as manifestacións, sabes? Aquí o que conta é isto. Ben, chámame a atención, Leopoldo, que hai unha categoría especial para atletas con discapacidade. É importante que o mencionemos porque tamén todo o mundo ten dereito a facer deporte. Este ano non organizamos a carreira de Seixalbo por problemas técnicos. Eu son de Seixalbo, que sepas. Sí. Este ano non organizades? Que era por setembro, creo, non? Sí, pero hubo problemas de agenda. Primeira e última. Fixémolo o ano pasado. Vamos, esta ano nosa intención volvela a facer, pero queria che comentar que na de Seixalbo xa tuvemos categoría para xente con problemas físicos. No momento de recoller o dorsal, o que presente a acreditación de que é minusválido, pois entrará na categoría e terá opción a premio tamén. Bueno, pois é unha forma de invitar tamén a todos os orensanos que quieran facerlo. Que quizás, se non me equivoco, fomos o primeiro club orense que fixo algo semellante, vamos. Ben, vos poñedes aquí neste panfleto, neste PDF que descarguei, os teléfonos de contacto. Sí. Querémoslos dicir, se queredes, ou como xa remitimos á web, non damos os teléfonos que aparecen aquí? Sí, están na web, bueno, un é o meu teléfono, que o da Laura, que o meu
podo dicilo a 676 31 24 33, yo de Laura Repetímolo. de memoria non o lembro. Teño aquí, pero se queres dicímolo. Si, si, nos dices tú, por favor, co de Laura. Vale, o teu, repetimos o teu, que é o 676 31 24 33, e o de Laura é o 615 36 97 28. Perfecto. Pero bueno, estendo estas entidades... Si, está na web, tampouco hai problema. Salvo por algunha consulta. Por algunha dúbida ou... Ben, patrocinadores, despois de tantos anos, os patrocinadores non son moitos os que vexo aquí, non? Por qué? Bueno, o tema do patrocinio, cando hai que por cuartos, pero bueno, está aí aquí a Diputación, que nos bota sempre unha mau, o Consello Municipal de Deportes, despois tenemos a Deportes de Redonega e Garpesport, a Cafetería do Pabellón. Si, Cafetería Pabellón, por suposto. Asociación de Veciños. Asociación de Veciños e Colaborador, Estética Cristina Quiroga, que tamén a Asociación de Veciños temos que decir que se portan moi ben, que nos deixan o local, facilítannos un montón de cousas, axúdannos todo o que poden, e temos pensado, seguramente no mes de xaneiro, queremos facerlle un pequeno homenaxe para agradecerlle precisamente o apoio que nos teñen dado, que faremoslo público e non sabemos ainda a fecha, pero queremos facerlle un pequeno homenaxe. A canto ascende o montante de organizar unha proba deste tipo? Tedes xa presuposto máis ou menos calculado? Vamos a ver. 1.000 euros. Sí, pero porque hai moito voluntariado tamén. Se se fose a pagar a mão de obra... Sí, entón é complicado. Quanto voluntariado? Quanta xente colaboraba? Todo o club. O club, o que pode, porque ese día todos sabemos que se vai onde a familia, é complicado. Pero vos vas a correr, non? Basicamente, ou non corredes, vos non corredes. Alguna xente do club, sí, nós non, porque senón non temos xente. De feito, este ano temos problemas, porque, bueno, casi todos somos xente do club, algún amigo, temos algunha xente de Protección Civil que nos bota unha mau, que tampouco é fácil conseguila, porque ainda que teñan boa intención, son fechas moi... Claro, son moi... Pero, bueno, é o que dice Saturnino, que o tema dos cuartos, se vas pagar colaboradores e tal, é moi complicado. Hai que pagar o seguro, a ambulancia, os permisos na xunta. Entonces, claro, nós non temos ninguna aportación máis que as que nos podan facer o... Unha empresa de cronometraje, pois xa 600 euros. En que colabora o Consello Municipal de Deportes e a Diputación? Que aporta? Bueno, a Diputación normalmente nesta prueba sempre se pide unha pequena subvención que sempre aportan algún medio económico. A quanto alcanza? A quanto chega? Ahora mesmo non che sabría dicir, non me acordo a cantidad exacta, pero non me acordo quanto fora. Quanto porcentaxe cubre do gasto da prova? Un 10%, 15% ou máis? Non che podría dicir exactamente ahora mesmo, ahora pillaches. Bueno, pero sí, é por saberlo, porque a mí interésame sempre o que aportan a institución. Sí, no, pero si aportan. Vou dicir por qué, porque estes días estuveron aquí barrios coas festas e chama a atención porque a Diputación aportaba media charanga. Para que lle dira media charanga eles tiñan que adiantar o diñeiro da outra media charanga. Por eso digo eu cuanto... No, vamos a ver, ahora non che vou dicir unha cifra así a ollo, Laura conoce exactamente, pero para dicir unha... Pero si, non hai ninguna queixa en cuanto a colaboración da Diputación nin do Consello Municipal de Deportes, eso non hai ningún problema con eles. E despois tamén, bueno, o resto dos patrocinadores, por exemplo, a Cafetería Pabellón facilítanos as augas, a fruta, o avituallamiento po final da proba, po que queira. E despois Garpesport son nos dar ao mellor uns vales de descuento, bueno, todos aportan algo, non temos queixa porque para ser unha proba popular e feita con tan poucos medios e conseguimos que... Está claro que a xente que vai a correr o día non vai por premio ningún. Non, vai por afición e por pasalo ben. En todo caso... Aquí non hai interés, cando non hai interés, o que vai é por... No, pero supoño que esta proba, o mellor, sigue, se vos seguides con ela, probablemente con esta filosofía consiga avanzar máis que unha proba cualquera por ser na data na que é, non? Sí. O día que é, a hora que é a única que se fai de feito, mira que hai... San Silvestres hai moitas, pero... San Silvestres sí. É a única prueba calendada que hai en Galicia, esa data, o día 1, así como o día 31... Todo o mundo se subiu tamén ao carro de organizar todo por aí San Silvestre, por copiar aos de Madrid e tal, pero o que a Costa sigue conservando a originalidade e a... Ten unha cousa peculiar que
para ser este día, ven xente, sorprendeu-nos moito, primeiro no que organizamos co club, que veu xente de Pontevedra, de Coruña, algún portugués, incluso xente de Madrid, que, bueno, porque viña aquí a pasar o día ca familia, pero que non conocía a prueba, gustoulle, o sea, que é unha prueba que é moi simpática, moi curiosa, moi... Non, eu vexo sempre na televisión, Sí, sí. E me sento a vela porque me encanta ver a prova. Claro, van pasando un cun can, outro coa bicicleta, outro... Entonces, te mantén sempre a atención aí diante da tele. Bueno, eu simplemente vos... Tamén agradecer, bueno, xa o dixen o ano pasado, e volvo a dicir este ano, valga a redundancia, a dous políticos ourensáns que apostaron por esta prueba, que foi o Luís Rosendo, ainda que son de partidos enfrentados. Non ten nada que ver. Luís Rosendo Fernández, do PP, e o Gonzalo Pérez Zácamo, de Democracia Ourensana. Ben, pois deixo-vos que fagades a última observación en cuanto á inscripción, en cuanto ao que vos querades decir para que os orensanos se sumen a esa prova que vai hacer. Depois esta entrevista vai se emitir tamén nas redes sociales, vai estar en internet, co cual moita xente da fora da cidade podrá ver esta entrevista, co cual deixo que vos fagades a publicidade e vendades a prova para que a xente veña. Bueno, pois, queres dicir tú algo primeiro? No, demostrar o cartel. Presentar o cartel, que seguramente moita xente xa verá por aí, se o terá visto en internet ou no Facebook ou noutros medios. Bueno, agradecervos tamén, por suposto, a vos a colaboración, deixarnos presentar a prova. Tamén agradecemos tamén aos medios da radio que aínda non fomos, seguramente iremos para presentala, fomos outros anos tamén, a toda a xente que colabora, colaboradores, Consello Municipal de Deportes, Diputación, as tiendas de deportes, bueno, a todos, a Asociación de Castro de Beiro, incluso os veciños tamén, que se portan moi ben, gracias a todos. Xa é unha prova deles. Xa é unha prova deles, xa fan deles, non? Bueno, pois, nos vamos a emitir, depois desta entrevista, un pequeno resumen do que foi a prova do ano pasado, que atopei na rede, non ten moita calidade, pero, bueno, que sirve de invitación, para que a xente se motive para asistir á prova, vale? Bueno, pois, que siga tendo moito éxito, xa contaremos a ver canta xente vai, a ver se superamos os 200. Moitas grazas por estar aquí e que a prova vai moi ben, vale? Ben, eu despedímonos, repito, vamos a mosarlles un pequeno vídeo de 3 minutos que atapamos na rede para que teñan unha pouca referencia do que foi a prova do ano pasado, porque a mí xa pasou un ano e xa se esqueceron de como foi esa prova. Tamén lles vou a recordar, que teño aquí, e vou a sacar, de que o día acabamos de pasar Concha Outiriño, unha artesana de Oldoliño, que, como ben saben ustedes, xa estuvo 2 veces aquí en Aurea Televisión presentando os seus traballos, e o día 15, teño aquí, fíxome chegar unha invitación á cadena de Aurea Televisión que temos aquí, e o día 15, do día 15 de decembro ata o 5 de xaneiro, pois no Gran Café Bohemio hai unha mostra de tecidos con mimo, e para que todos os orensanos pasen por ali e vexan este gran traballo. Recordareille que Concha Outiriño fixo a roupa de varias series de televisión, entre unha das series que máis me gustou a mí e que creo que foi a mellor serie que emitiu a Televisión de Galicia, que foi As Leyes de Celavella, non sei se recordarán. Pois ela tamén había feito o vestuario e a parte da roupa que se utilizou nesa serie. Bueno, pois xa sabe, desde o día 15 de decembro ata o 5 de xaneiro, se pasan por o Café Bohemia podrán ver vostedes esta exposición. Seguindo con máis recordatorios, direilles que seguimos coa aventura, patrocinando a aventura El Rescate del Unicornio. Xa yo había comentado a semana pasada que temos un dos youtubers máis famosos de Galicia aquí, vai estar connosco, porque temos unha aventura para estas vacacións de Nadal para os máis xóvenes e para os menos xóvenes. Hai varios tesouros escondidos por a cidade, a través de móvil poden atopar distintos tesouros, distintas informacións que levarán a sitios web, e ao final habrá un gran tesouro que, repito, está escondido na cidade e que podrán participar todos. Depois, cando pase, en xaneiro faremos un programa cos gañadores deste concurso.
E tamén lles direi que en vacacións de Navidade emitiremos íntegramente a película, porque é unha película que foi grabado con 7 cámaras, o concerto que din na Catedral, o concerto Voces do Medievo, e que foi un grande éxito e que asistiu tanta xente. Tamén emitiremos, repito, nas vacacións destas Navidades, o vídeo e a película completa dese concerto, repito, que foi grabado con 7 cámaras. Por nada, desexarlles unhos bons días de lecer, que teñan unha boa fin de semana e cheganse as vacacións. Nós teremos o día 19 o último programa aquí, onde presentaremos, repito, esa aventura e despediremos o ano con o noso programa de entrevistas e voltaremos outra vez a partir de xaneiro. Boas noites e ata a próxima sesión.